Sí, esta función logarítmica, danos como resultado. ¡Epa, xendiña! Que me collestes aquí, caxastesme aquí facendo os meus cálculos. Non, hoxe non, porque hoxe xa podedes ollar aquí a miña bata branca, as miñas gafas de seguridade, que nunca falta seguridade, non só na cociña, tamén nos laboratorios, lembrade. Imos co terceiro experimentando na cociña, así que xa sabedes, se queredes botarlle un ollo e experimentar nas vosas cociñas, nos vosos fogóns, dádelle porque comezamos! Aquí está a terceira parte do experimentar na cociña, no que hoxe falamos da física que podedes ollar, experimentar ou mesmo xogar con ela nas vosas cociñas, nos vosos fogóns, fechando así ese ciclo de bioloxía con esa extracción do ADN das ervillas e máis da banana, esa parte química con esa maravillosa escala de cores que fixemos do pH, con ese indicador do líquido das antocianinas ou cianidinas presentes na couve lombarda, ese experimento no que queríamos amosar as diferenzas mal deseñado e infelizmente acabado de reacción dos gases do bicarbonato sódico en reacción con ácido acético do vinagre que producía unha efervescencia que daba lugar a ese fermento en pó, a ese impulsor que se emprega nas docerías ou nas paderías. Bom, imos alá con esta ocasión, esta parte máis física na que traemos vos dous experimentos moi sinxelos de facer, nos que non precisades grandes materiais ou instrumentos para levarlos a cabo, e que o primeiro deles para min é o máis impactante, porque o segundo acho que moita xente o coñece, porque o viu en moitos lugares, e o primeiro se cadra non, porque na maior parte das feiras, eventos científicos, noite dos investigadores, todas estas cousas de divulgación que se fan, para poder explicar este fenómeno físico, empregas o nitróxeno líquido, que xa sabemos que é un líquido crioxénico, que está a temperaturas moi baixas, a menos 191 graus Celsius, e que non só precisamos dunha bata branca e dunhas gafas de seguridade como a EPIs, senón que tamén precisamos dunhas boas luvas para levar unha correcta manipulación para evitar riscos de queimaduras ou de problemas, e que neste caso a cociña non é o mellor dos lugares para facelo. Entón, recurrimos ao experimento máis sinxelo que podes facer, que, como podedes estar ollando nas imaxes que vos comparto, que fixemos Mami Lois e máis eu, pois o que facemos é coller unha boa panela, unha boa pota, preferibelmente para non, digamos, desbotala ou estragala, que teña un fondo ben grosso, porque precisamos que se quenza ben, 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 a que logo lle salpicamos ou lle botamos unhas pequenas pingas de auga e aí observamos unha maravillosa danza das gotiñas de auga que parecen como pelotas ou bolas, non? Destas de ping-pong, destas bailarinas que lle chaman, nas que se observa un fenómeno un pouco curioso que se coñece co nome de efecto Leidenfrost ou Leidenfrost. Que é curioso que foi pesquisado e investigado por un médico, deixo-vos aquí o nome en baixo, Joseph Leidenfrost, como xa escoitei ou vin que alguén pronunciaba por aí, no que observades que cando dispoñemos un líquido en contacto directo cunha masa, neste caso unha panela ou unha pota significativamente quente ou unha temperatura suficiente que supere moi por riba o punto de ebullición ou neste caso de ferver a auga, os 100 graus, pois fórmase unha capa ou unha película de vapor illante que evita que esa pinga de auga ferva instantaneamente ou por completo con esas temperaturas que xa darían lugar á súa evaporación ou ebullición para pasar a gas directamente, non?
a decirvos que en realidad hay un punto de Leidenfrost que aquel no que se determina a temperatura a que se atopa a sartén. Se dispuñéramos dun termómetro destes que miden as temperaturas de superficie, poderíamos saber a que temperatura estábamos a traballar nós, se chega a quedar ese efecto Leidenfrost. En realidad o que é ese punto, o punto Leidenfrost non deixa de ser un límite inferior do que ven sendo o fluxo de calor que debe existir para que se origine esa película entre esa capa de masa excesivamente quente con respecto a esa molécula de agua. E logo, outro experimento físico que podedes levar a cabo nas vosas cociñas empregando únicamente auga e fariña de amido, de millo, a coñecida comercialmente como maicena, que de seguro que ollaríades en un montón de sitios, pero que non debería faltar neste vídeo, que é a xeración de fluidos non newtonianos, que son aqueles que non cumpren coa lei de viscosidade de Newton. Acho que cando faláramos do glute e do amasado das masas, xa faláramos de que había dous tipos de viscosidades, a viscosidade dinámica e a viscosidade cinemática. Deixo vos lembranciña por aí, se pois, se queredes botarlle un ollo a ese vídeo, porque é moi interesante, nunca vos explicaríades que cando estades amasando unha masa ou sobando unha masa, estades falando de dúas viscosidades. A viscosidade... Pois ben, nesta lei de viscosidade de Newton, para Newton, todo o fluido que cumpla con esa lei ten unha viscosidade constante e definida, independentemente da temperatura, da tensión ou da presión que se lle aplique. Pero no caso dos fluidos ou dos líquidos que non cumplan con esa lei, é dicir, que non manteñan constante ou definida esa viscosidade, ao aplicárselles unha tensión, unha presión ou a variar a súa temperatura, e que pasen de ter un comportamento de líquido a ser case un sólido na súa totalidade, pois chamase os fluidos non newtonianos. É dicirvos que no caso dun fluido, o tema da viscosidade ten que ver con a resistencia que ofrece ou ben as diferentes capas que se dispoñen unha enriba da outra dos diferentes tipos de fluido, pensar na mel, ou a resistencia que ofrece calquer outro fluido, sangue ou semellante, a un movimento uniforme, incluído nese movimento ou a forza de cizallamento ou de rozamento que se produce entre as moléculas que o compoñen e o debilitamento das forzas de cohesión que existen entre ambas as súas moléculas. Cando isto non se mantén constante no tempo, pois acontece que cando lle aplicamos unha presión, unha tensión, ese líquido convértese nun sólido, e cando deixamos de aplicar, que igual que acontece no caso da plasticidade, recobra ou volta de novo a súa naturaleza como líquido. E deixo-vos por aí a nosa preparación. Nós tivemos problemas cas cantidades que empregamos, ainda que en algúns vídeos din que hai que empregar máis da metade de amido de millo ou fariña de amido de millo con respecto de auga. Nós tivemos un pouco de complicacións porque non queríamos empregar tanta fariña de amido de millo, porque mamilois se emprega para moitas receitas e para certas preparacións, como o amidoado da roupa, que tamén podría ser interesante, o gallá que vos poida deixar por aí algún vídeo de como ela amidoa a roupa para despois facilitar o seu pasado polo ferro. Fixámolo como puidemos, saiu aí. O que sí podedes ollar é que esa solución que creamos sí que é un verdadeiro líquido non newtoniano, porque cando o mamilois lle bate, ollade aí, tedes aí o son de como se comporta como un sólido. No caso da maicena ou do amido de millo, a fariña de amido de millo, chega a ser un fluido non newtoniano porque pola disposición das estructuras da amilopectina e da máis da amilosa fan que ese amido absorber a auga cando lle aplicamos a presión
despréndese desa auga e por esa estrutura tan ramificada forme como unha rede moi compacta, moi densa, que fai que se convirta en un sólido. No momento que deixamos de aplicarlle esa tensión ou esa presión, convértese de novo en líquido porque volta a absorber ou a recuperar esa auga que perdeu ou recibir o impacto ou a tensión e deixa de ter esa estrutura de rede tan compacta e xa pasa a ser unha rede con máis ocos que están aí ocupados ou dispostos polas moléculas de agua. E despois, cando quere facer como unha especie de coxiñas, vedes que instantaneamente, no mesmo momento que ela perde de facer forza, vólvese de novo outra vez ao seu estado líquido. Se queredes facelo na casa, recoméndovos que empreguedes moita máis cantidade de amido de millo e, por suposto, outro recipiente, outra tixela máis grande para observar o fenómeno e empregar un poquinho máis de auga. E nada, ata aquí estaría o vídeo. Ah, lembrarme de decirvos que non só o amido de millo, a maicena que coñecemos todos, con auga é un fluido non newtoniano, tamén pode ser unha masa de tomate que dá lugar a un mollo ben coñecido con un pouco de azúcar que se coñece como ketchup ou ketchup, tamén é o caso do barro, que tamén é un fluido non newtoniano, e por suposto as pinturas que empregamos para pasar nas nosas paredes. Serían outros casos, aínda que non tan evidentes de traballar con eles e non tan fáciles de limpar, de practicar, experimentar como pode ser o caso do amido de millo. Entón, recomendámosvos que apostedes sempre pola experimentación co amido de millo, a maicena e maila a auga, porque sempre sacaredes un bo resultado de cara a quen o limpe e lle toque facer toda a limpeza. E aquí sí, agora sí, deixamos este vídeo, agardamos que gostardes del, que quedardes con boa impresión destes tres vídeos, que foron a nosa aposta por esa experimentación máis directa con a cociña, non só a nivel da receita, reaccións dos alimentos, senón das cousas que poder facer máis científicas ou cientistas na cociña. E nada, xa sabedes, mata piollos para a cima ou para arriba se gostastes do vídeo, compartidio coa xente, xa sabedes a importancia de compartir coñecemento, que a xente pode facer na súa casa o efeito Leidenfrost, que saiba o que está acontecendo nesas pingas de auga saltarinas. No outro xa non digo nada porque hai moitos vídeos, moita información del ao longo de todo o internet. Suscribidos se ainda non estades suscritos, porque sabedes que aquí pasamos dunha cousa a outra, experimentamos, cociñamos, preparamos, reaccionamos e comentamos as cousas da ciencia que está ao noso redor, na nosa vida cotidiana, esta nosa maravillosa cociña, o laboratorio máis a man que temos. Dadelle ao sinal ou a campainha para estar ao pendente de novos vídeos que serán publicados, agardemos, na cale coa mesma periodicidade ou productividade que anteriores vídeos. Así que apertas, abrazos para todos, beixiños, bicos mil, vémonos no seguinte, agardemos e de calado a todos.